Antonio Veiga Rey, da Cruña, con Xosé Garrote, con música diferente a doutras muiñeiras. Os Xeitosiños montaron unha coreografía semellante á da muiñeira de Bergantiños. A danza abre a unha parexa, logo outra e así hasta facelo todo o grupo. Muiñeira troulando polo grupo Xeitosiños da Cruña que dirixe Antón Veiga Rey.